Son Lola, nacín a mediados do 42 no concello da Bolaén el Vivo. Fun traballadora no campo, como casi toda a muller do rural. Xa en a idade da escola, antes de ir á escola, tiña que ir buscar auga á fonte pos meus pais, pa terlles algo feito cando eles chegaran á casa, pois no meu pobo non tiñamos fonte. Saín da escola con 14 anos e tuvin que seguir axudando algo máis tareas do campo, son máis duras. Daquela non había maquinaria e todos os labores eran a man. Aqueles tempos desexo que non se repitan máis. Uns poucos anos máis tarde caseime, xa os tempos cambiaran. E daquela xa nos compráramos unhas maquinaria e as tareas eran algo máis levadeiras. A pesar de que case todas as mulleres do campo non temos descanso, porque tuven que lavar no río, ducharme nunha tina e o traballo é traballar a terra. Agora son maior, estou xubilada e solo fago o xusto. No meu concello fan algúns excursións, dan cursos para facer actividades e teño pensado apuntarme a todos, pero quero pasalo ben, se podo, aunque reconozco que xa é algo tarde, pero antes non penso perder o tempo.